boa noite a todos e a todas. Moitísimas grazas por estaros aquí neste acto do Bloque Nacionalista Galego. Eu quixera empezar con un dito que non é galego, pero é dun pobo irmán, o pobo irlandés, que di: unha bandeira non dá de comer, pero sen ela comente. En o BNG temos clara cal é a nosa bandeira: azul, castrela, vermella. A bandeira que defende a Galiza. A bandeira que defende a lingua e a cultura do noso país. A bandeira que defende os dereitos, a dignidade dun pobo. A bandeira que defende que Galiza ten dereito a decidir e ten dereito a poder desenvolverse. E erguemos esta bandeira porque, efectivamente, si nós non a levantamos, eles cómennos. Eles están comendo e chuchando ao noso país. O señor Núñez Feijóo, durante estos 3 anos e medio, o único que fixo foi destruir. Mirade o balanzo que deixa: paro, máis pobreza, máis desigualdade, as nosas caixas liquidadas, os nosos sectores productivos nunha situación límite. E efectivamente, frente a esa desfeita, hai que erguer a bandeira que leva levantando o nacionalismo deste país durante máis de 30 anos. A bandeira de Galiza, a bandeira que nos fai estar no mundo, porque nós, efectivamente, estamos orgullosos e orgullosas de ser galegos e de vivir nesta patria que se chama Galiza. E hai que deixar moi claro que o señor Núñez Feijóo, o único que fixo durante estes 3 anos foi mentir ao pobo galego. Mentiunos en relación co futuro das caixas, mentiu co concurso eólico, minte en relación con Pemex e agora tamén nos enteramos que falsea as contas públicas deste país, que falsea as contas simplemente para intentar maquillar esa imaxe e intentar tapar o seu desastre. Porque efectivamente, o que deixa Núñez Feijóo non é un país solvente. A solvencia non é cumplir co déficit cero. A solvencia é ter capacidade para darlle solución aos problemas que hoxe temos en Galiza. E o señor Núñez Feijóo non é solvente, é insolvente ou disolvente, si preferides, porque efectivamente e hai unha cousa que os galegos e as galegas temos que ter moi claro: este país só vai a ter futuro se nós apostamos por defender o noso, por defender a nosa capacidade productiva, por defender os nosos, a nosa lingua, a nosa cultura, o dereito que temos a utilizar os nosos recursos en beneficio do propio país. Neste momento, o que urxe non é rescatar a banca, é rescatar a Galiza e rescatar os dereitos, porque realmente o que está en perigo é o noso futuro, o futuro dos que estamos aquí, pero tamén dos que veñen detrás. E non podemos caer na política do medo, porque é a política que está utilizando o Partido Popular: acobardarnos, que baixemos a cabeza, que non sexamos conscientes de que é o que está pasando neste momento. E nós temos que ser os que fagamos que o pobo galego mire que hai un horizonte mellor que o que nos debuxa o Partido Popular. Un horizonte onde as persoas teñamos dereitos, onde non se volvan a escoitar declaracións como as do señor Bragaña, que son un insulto ás mulleres, á dignidade e á igualdade deste país. Remato con unha felicitación que estou segura que é unha felicitación colectiva ao noso candidato á presidencia da Xunta, a Francisco Jorquera, que onte deixou claro que hai unha alternativa para Galiza, que é o Bloque Nacionalista Galego. E
E temos que felicitarnos tamén porque conseguimos nesta campaña en 2 días ter máis cuota televisiva na TVG que en toda a legislatura. Eu son das que penso que estivo brillante, que defendeu este proxecto e foi capaz de transmitir a esperanza que todos e nós, todas e nós sentimos e que levamos dentro de nós. Pero a min encantoume o final, non ese good night Feijó. En todo caso, creo que o que temos que facer o día 21 é decirlle goodbye Feijó ou sayonara baby.